Vou ler agora un pequeno extracto do capítulo primeiro dun relato propio, o descenso do derradeiro ocaso, que di así: As 8 en punto da tarde, segundo o reloxo avariado da torre, Cumersindo Tenreiro, alcumado a ollador, porque aseguraban que coa súa ollada causaba o mal de ollo, o dos ollos convexos, esmoleiro vocacional, de profesión poeta cotroso con dedicación exclusiva, uniformado cun farrapento hábito tapizado de retallos que lucían nel como tobías de gala, achegouse, orando en voz alta, descalzo e cos brazos en cruz facendo penitencia, a un dos miradoiros da casa de baños de Trasomundo. Cumersindo, mariano devotísimo e ex-seminarista, tiña unha peculiar forma de rezar, pois as oracións de toda a vida engadía el os seus propios ripios e pareados personalizando as plegarias. Mais de cando en vez, Cumersindo desconcentrábase e erraba o verso. En aquela tarde de orballo, Cumersindo errou o verso cando se acercou á galería baixa do salón biblioteca do Hotel Termal, adxacente á torre, e converteuse na única testemunha ocular do asasinato do balneario. Xulián Bizarro, o propietario daquel lúgubre caserón de augas termais, home xa de 48 anos, baixou da torre e entrou no salón cando, sorprendido, se volveu ao ouvir uns pasos. Tras el, unha sombra perdeuse volátil polo oco da escaleira de caracol que subía a cara á atalaya. Sen lle dar máis importancia, o home apañou un libro de biblioteca e acomodouse nunha antiga cadeira de mexer. O lume da lareira iluminaba o cuarto cunha argalleira luz vermella producida polo flamexar das lapas. O crepitar das brasas inundaba co eco dos seus estalos os 4 muros de cantería da sala, mesturándose coa monótona cadencia do balonceo da cadeira na que se mexía Bizarro mentres lía tranquilamente o libro de gastaspastas. Detrás del, sen que se decatase, a delicada man dunha muller apañaba un atizador de bronce, próximo do oco da chimenea, e desaparecía na penumbra. O home ouviu o ruído do atizador ao rozar contra a pedra do lar. Mecánicamente, ergueu a ollada e torceu a vista por cima do ombro, mirando desguello, mentres nas vidreiras do fondo onde espeitaba Cumersindo se abaneaba a silueta da cadeira producida pola titilante luz das lapas. A sombra da muller achegouse silenciosamente por detrás, ergueu o atizador e descargou 3 fortes e sonoros golpes sobre a cabeza do home. O libro caeu ao chan inerte. Era Os Mortos, de James Joyce. Con feminina delicadeza, a man volveu deixar o atizador no seu lugar xunto ao lume do lar para, de seguido, coller o libro e comenzar a ler. A súa alma desvanecíase lentamente mentre se ouvía caer a neve levemente sobre o universo e caer levemente como o descenso do derradeiro ocaso sobre todos os vivos e sobre todos os mortos. Cumersindo, que o vira todo a través da fiestra, desapareceu e nunca ninguén volveu saber del.